Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Son moitos os persoeiros con quen teño o prazer de compartir espazo no noso grupo cultural Nosa Xente do Redor. Hoxe quero destacar o traballo literario dunha das mulleres ás que admiro, non só pola súa mestría artística no campo da plástica, senón que tamén polo seu dominio da palabra no intre de expresar os seus pensamentos sobre o papel. Olivia Canoura Rozas, na súa quenda deste espazo das madrugadas que lle corresponde hoxe, regálanos no número 21 da nosa revista un interesante artigo titulado O silencio da musa, ao que tentarei poñer voz. O silencio da musa. Como cada día, o pintor escollía lápis, gomas maleables e papéis que acariciaba para sentir o algodón do que estaban feitos. No momento en que os seus útiles de arte quedaban colocados exactamente ao seu gusto, apartaba as cortinas e situaba o banco no lugar preciso para indicarlle á súa fermosa amante a posición exacta na que debía permanecer para captar a luz axeitada. O artista pensa que existen corpos que non se habitan, senón que se descifran. Mira e non ve unha anatomía, senón un palimpsesto, unha superficie onde o desexo escribiu as súas notas ao marxe antes de que a luz do día obrigase a borrar o texto principal. Din que o amor é unha declaración pública, un contrato de luces e nomes, pero o que eles comparten, o que os une, é unha cuestión de sombras, unha paixón que non precisa da voz nin de susurros, porque se especializou na linguaxe do relevo e do contraste. Grazas, querida amiga Olivia. Queridos amigos, continuade ca lectura diste fermoso artigo que desde logo é unha auténtica xoia. Grazas, Olivia.